Si te quieres divertir con verdad y con primo, solo tienes que vivir un invierno en Carballo. Non escoitei. Como é? Un inverno en Carballo. Pero a ver, como é a letra, como é? Si te quieres divertir con verdad y con primor, nunca debes de vivir un invierno en Carballo. Que pasou aí? Un inverno en Carballo. Aplauso grande para a banda de Land Rover. Ei, vamos con él, veña, vamos, con Xurxo Carreño. Que tal, Carreño? Moi ben, Como estás? Pantalos guapos, eh? xe veño combinado. Sí. E a vir de branco e dime Rocío. Ves combinado. Non quero dicir que veñas ben, pero ves... ves combinado. Hoxe gusta a roupa, que traio? Sí, hoxe está bastante ben. Hoxe son persoa. Conozco perfectamente a historia que vais facer hoxe. Vale, Sí, guai. conozco Queres perfectamente. un pouquiño de tarta de queixo, do outro día? No. No? É de ovos, non, ou que? Hoxe traioche outro reto culinario. Contame. O outro día, vou vos poñer en contexto, fun cear a casa de Robert, fixo un capón boísimo. Moi que bo estaba capón, Estaba boísimo. Un capón de Vila de Cruces, eh? Pero antes de Fixeno comer... ali, pero moi rico estaba, eh? Estaba moi bo, boísimo. Pero antes de Pero comer... moi rico, eh? Moi rico. Sí. Antes de comer díxome: teño aquí unha cousa que vas flipar. Os ovos. E tiña unhos ovos que Mellores do son, mundo. bueno, Mellores do mundo. el di que son os mellores do mundo. Do mundo. E dixo, vamos probar. O ovo estaba moi bo. A verdade que estaba moi bo. Hai unha noticia, pero hai unha noticia que vai que sale o precio deses ovos que aí está. Un euro cada ovo. €1 cada ovo, Sí. Bueno, aí non. 12 euros a dúcia. Se faz unha 12 euros, divides entre 12 ovos Sale e matemática sale un pura. euro cada ovo, eh? Se faz unha tortilla deses ovos, E tú nunca os probaras. Nunca os probara. E flipache. Estaba moi bons. Pero... Foi o mellor ovo que tomaste na tua vida? Pode ser. Espectacular, eh? Espectacular. Vale. Pero vouche poñer un poquinho máis difícil, porque claro, ti dixeches, son os mellores ovos que hai no mundo. Pero se che poño ese mellor ovo do mundo, cun ovo convencional que pode mercar, bueno, estes ovos tamén os pode mercar calquer persona, non? Pero un ovo que usa calquera persoa para fazer unha tortilla, un ovo común. Serías capaz de diferencialos? Aposto que queiras. En serio? Que queres? Queres apostar algo? Apostamos unha... Porque ese ovo é moi loco, eh? Eu non sei... Fainos un chaval, non, fainos Fainos un un chaval. Fainos un chaval. Vamos a os ovos todos os días. Temos os ovos. Veña, que entre os ovos. Veña, os ovos. Eu digo unha cousa. Non sei como queredes facer exactamente, pero eu solo con velo xa sei cal é. Claro. É mellor que tapas ollos. Porque o Sí. color da xema, tú sabes o que é un ovo da casa de verdad. Sí. Porque de onde os comiche tú? Da tua casa? A miña sogra trae ovos da casa toda. Pero dalle pienso ás galiñas. Ai, non sei que lle ha de comer. Eso xa non o sei. Pero... O ovo da casa, verdad? O ovo da casa ten un color a xema, verdad? Aí hai un señor que toma 2 litros de claras cada día. Non sabe o que é xema, pero... Bicho, Sí, vino. Eu vinos os 2 ovos. que pensades? É que vin aí unha discusión entre o equipo si taparmos ollos ou non. Eu xa os vin, pero Tú crees que eu vendos non sei? Eu tive que preguntar cal era o ovo... Pero se o tomache na miña casa. Pero claro, a simple vista están feitos dunha maneira que dis tú, Pero como están feitos? fritidos. Fritidos. Pero non sabes cales son. Bueno, igual ti si, eu tive que preguntar. Pero bueno... A ver, eu teño máis estudios que unha persona normal. Claro. Así na media. A ver, vamos facer unha cousa. Eu poño a venda e o público que decida si quedo cabendo ou quito, vale? Para ver se... Vale. Non, veña. A ver si se ve claramente si é ou non é, vale? Tú destapa para que o vexa o público e que eles decidan Vale. se quita a venda ou non. Vale. Está onde Está somos? David, claro.
Pero, Espera que entre un pouco, espera un pouco. Veño, esperamos, vale. Deixo aí un pouco, deixo aí. Vale, vale. He hecho preguntar. Veña. Que encántame verte con sus ollos. No, pero Tapa destapa ben. e que o público... Tapa ben. Que o público decida, a ver. Vale, estades listos? Sí, podo tapar. Este é o primeiro. Non sei se se ve, sí? Pero levanta os dous, non? Para que Vale. vexan si ven a diferencia. Está difícil, Tapamos ou non tapamos? Pero A ver. colledo un mico, preguntade a alguén que sepa se é fácil distinguir ou non. Vos por fastidiar, mellor que estén tapado. Pregunta aí, Mon. Por aquí, veña, va. ¿Tapamos o non tapamos? Mon, Dime. e se facemos unha cousa? Colle unha persona e que... Bueno, non, claro, non queremos saber. No. Que queres A ver, facer? no, eu entendo que é o millor ovo vai ter a xema moito máis laranxa. Entendo eu, Eso é a idea que teño eu. Bueno, tú como ves, Mon? Eu taparía. Eu taparía. Sí. Cos ollos tapados? Sí, eu taparía, Tapamos? Veña, Sí, pues verdad. vamos alá, veña, vamos. Sí, vamos mellor, con os verdad. tapados, veña, Veña, va. va. Tapamos, veña, Tapamos, va. quitamos primeiro e damos paso Vou a adivinar igual. o artífice destas galiñas. Venga. Está Sí. David aí, non? Sí. Se eu conozco, Damoslle además. paso a Venga. David Sueiro. Vamos, David. Que tal, David? Vaya liada che meteron, Case que sí, tes que acertar. Tú crees que eu cos ollos destapados tirío a claro? Eu penso que sí. Sí, vale, veña. Tú diches los dous. Eu vin. Va, Pero están tapados ahora? Sí, están tapados. No, destapa. Destapo, xa podo Destapa, destapar. sí. Quen leva as Sí, cacerolas? destapa. Vale. É Bueno, da igual, non? O primeiro co segundo. Como vou facer para probar? Que eso? Como queres probar? Con pan, sin pan? No, Sabes que son disléxico, No, entonces... con pan é máis difícil. Ten que ser con tenedor un... Vale. Non diferencio a xema da clara, teño que pensar moito cal é cal. É verdade, Que queres primeiro? Clara? No, quero todo xunto. Todo xunto, mix? Claro. Vale. Dame un tenedor. Toma. Hombre, pero, a Aquí, ver... aquí está un, non? Isto é un. Bueno, si... Corto eu. Claro, é que eu non vexo. Corto eu, mira, vouche dar de aquí un pouco e de aquí Non me manches, outro pouco. Vale. Estamos, ready. Dame. Sí. Veña, rápido, outro. Sí, que Este non sei, non vou dicir nada. Dame outro. A ver. Están os dous fritidos, non? Igual. Sí. Que error, madre, está así. A ver, A xente terá o claro. abra a boca. Cago en la mar. Que? Como tens as papilas gustativas? Uf. É que non pestanexa, A xente tú crees que sabe cal é? A xente do público? Sí, Sí. sí. A xente crees que o sabe? Sí. Eu penso que sí. Vale. E agora que están abertos os dous, sí. Claro, Sí, teñes que tapar por- os ollos A mellor. hora que romperon vese unha xema moito máis laranxa que outra, entendo. Sí. Claro. Pero de sabor? No, pero o sabor, claro que é distinto. Onde vai a mesa? ó? Aquí. Non escapou. Dame outra vez, dame outra vez. Che outro cacho. Eu penso que lle gustou, Eu penso que lle gustou. Sí, Do primeiro ou do segundo douche? dame do primeiro. Do primeiro? Sí. Vale, espera que teño que cortar. Que non quero fallar, Vale. Abre a boca. Vamos co segundo. Espera. Damos co segundo. Méteme xema, méteme xema no segundo. Sí. Estás? Sí. Podes facer unha pregunta, David? Dispara. Realmente o sabor onde se nota máis a diferencia dun ovo como os teus, que son as galiñas criadas nunhas condicións e unha xenética e tal,
é máis na xema que na clara, non? A ver, miña abuela sempre dicía que a galiña poñía polo pico. Nós estamos... Como? Que a galiña pon polo pico, según o que come e o que vai poñer. Nós dámoslle de comer unha mezcla de cereales, eses cereales o que fan é que lle aportan ao huevo grasas das boas. Onde hai grasa, sempre hai alegría. A túa xema ten máis graxa que as demais. Bueno, nós non digo que as demais, nós procuramos que a maioría. sea cremoso, sea untuoso, e iso é grasa boa. Esa grasa boa que fai, sobre todo a hora do sabor, tamén lle aporta uns matices que che dan, digamos, unha diferenciación nun huevo que ao mellor pois, non buscan eses matices. Nós tamén traballamos cunha galiña de carne que poñen menos cas. Como galiña de carne? Hai galiñas máis poñedoras. O sea, non son galiñas poñedoras? Todas as galiñas poñen ovos. O que pasa é que hai galiñas que son, digamos que as máis lixeiras, poñen máis número de huevos, até despois as semipesadas, que poñen algo menos que as outras, e despois tes as de carne, que son as máis pesadas, que son as que ponen menos huevos. O concepto menos e máis sempre funciona. Canto menos pon, Pero as túas galiñas de ovo a €1 poñen un ovo cada día? Mira, vouche dar... Porque se collo 1000 galiñas, 1000 euros cada. Douche un dato ahora mismo que estás falando de cartos. Mira, nós ahora mismo o ovo vendémolo ben, a galiña estámoslas vendendo fenomenal, porque ao final sacámolas como a carne, e ahora mismo, gracias a isto que están comendo, o que máis cartos nos dá, por poñercho así, é a merda da galiña. Perdón? A merda da galiña. Pero eu estou comendo ovos, non? Estás comendo huevos. Pero era o que che dicía, a galiña pon polo pico. Que poñer? Ten huevos, pero tes carne e tamén tes bosterco. Vale. Vou. Espera, queres probar por última vez douche ovo número 1 ou ovo número 2? No. Vale. No. Eu teño claro, Si fallo, e... Pasa que se falla unha cagada de cara. Hombre, acerto. Que nos xogábamos? Queres última proba? Por qué? Porque pensades que vou fallar ou que? É para que teñas ese gusto... Vos pensades que vou fallar? Gusto final. Sí. Teño dous anacos cortados xa por se os queres probar. Un de cada. Dame solo o 2. O 2. Abra a boca. Merda. É que aquí solo me deixe clara. Caeu. Douche un cacho, veña. Vale, vou quitar a venda mirando, sin mirar. Vale. Tapos. Tapadera. Tapachos. Non. Non temos tapas. Leváronas. Eu creo que o ovo de David Anxo vas dicir? é o segundo. Eu creo que acertache. Eu creo que é o que me deixa probar en segundo lugar. O sea, ese entendo, non? O daqui. Este é o segundo. Eu creo que este non é. Eu creo... Ostras! Sí ou non? Eu creo que sí. Non era fácil, E digo unha cousa, este non está mal. Non está mal. Hoxe os huevos é un superproduto, fanse moi ben as cousas. Nos o que pasa que era o que che dicía, son matices. Hai que potenciar ou poñer menos, buscas outras cousas, era o que che dicía. Eses cereales que digamos, lle dan un aporte máis graso, fan que o produto se... Acabaxeme de contar por que Canades Cartos venden a merda. A ver, non é que gañamos... A ver, dentro da circularidade agora, gracias a esta... Pero pande vai a merda de galiña? Mira... Basterco. O que pasaba é que gracias a estas guerras todas que hai, o mundo está, digamos que, cheo de oportunidades. O tema dos fertilizantes se disparou, eu non vou descubrir a ninguén da aldea que a merda de galiña... Sí, foi sempre pa horta... Foi sempre boa.